Ola a todos e a todas, benvidos a un programa de fin de curso de Rebolondas, a rede do IES Isidro Pardo Pontón de Carballo. Acabades de escoitar as nosas compañeras do primeiro de bachillerato, tocando a canción Teen Beach Movie. Ao longo deste directo estarán xunto co alumnado cuarto da ESO para facer música do programa. Falaremos tamén con dúas alumnas que rematan os seus estudos este curso e que ademais participaron na radio do Instituto dende o primeiro ano. Repasaremos todas as actividades e obradoiros que se fixeron nos recreos e falaremos con profesores e alumnado que participou neles. Dedicaremos uns minutos a comentar as viaxes que houve este ano. Trataremos de que nos expliquen como funciona a mediación e en que consiste a figura do alumnado axudante. E teremos a comunidade que nos contará unha chea de cosas sobre esa viaxe. Comezamos, e para iso imos escoitar de novo o alumnado do primeiro de bacharelato que nos van a tocar o mix da película Kiss.
Non hai mellor maneira de comezar que charlando con dúas alumnas que veñen de rematar os estudos do centro. Ana e Cristina, bos días. Bos días. Bos días. Que queda daquelas nenas que chegaron no 2018? Cambiachedes moito? Bastante, pasaron 6 anos. No 2018 non estábamos todas, para empezar, éramos 3, 4, algunha foi deixando e viñeron outras novas, pero nada, non queda nada daquelas nenas no 2018. Eu, por min, a verdade é que cambiei bastante tamén. O sea, no fondo, pois, bastante parecida, pero ao final, en primeiro, segundo de ESO, cando chegas ao instituto, sinteste moito máis pequeniño que os de primeiro e segundo de bacharelato. Non hai tanta diferencia, máis ben diferencia física en algúns casos, pero sí que te sientes moito máis pequeno. Sí, bastante máis. E que é o mellor que vos levades destes anos? Pois supoño que, bueno, coñecemos moita xente que se cada primeiro ano nos intimidaban ou non nos teníamos casi confianza, e ao chegar agora, pois sempre saludamos, sempre damos incluso un abrazo, dos bicos, porque levamos moito tempo todos xuntos, collemos todos moito trato, e para mí iso foi o máis importante. Sí que se aprende a tratar con xente moi diferente no instituto. E a nivel clases, eu creo que así é que máis clase que levo dentro. Estou en latín, solo en cuarto, e eu creo que foi a asignatura que máis me gustou de primeiro da ESO a segundo de bacharelato. Que ti xa tuveches despois tamén Sí, é verdade. en bacharelato, seguro que Pero fondaches máis. sí, a clase de cuarto de latín estábamos todos moi unidos, todos traballábamos xuntos para os exercicios e máis todo, que eu penso que marcou, ainda os que non seguiron tendo latín, pois marcou Sí, a tamén. profesora era moi de dar leccións vitales a través de traduccións de latín. Como vos enterastes de que había radio en Distrito? Pois, bueno, Cristina, Eu de rebote totalmente, porque eu cheguei nova, Ana e outras rapazas estaban na radio, fixeran como un programa, e unha das rapazas estaba enferma, e tiñan que gravar ese día, e non me acordo se tiñan que presentalo en un concurso ou algo. sí, Era o último día, e tiña que gravar alguén, entón entraron na clase, e fun eu e gravei, no? E non vos podo dicir de que vai ese programa porque estaba nerviosísima e só me cedín a ler un guión, pero eso foi en cuarto. Sí. E o ano seguinte, xa cando houve que apuntarse, eu apuntei.
eu entrei así. E o resto xa estaba desde ese día. O resto, sí, bueno, en primeiro da ESO, pois estaba a Bea, que era a coordinadora da biblioteca, que foi cando, bueno, non sei se en primeiro da ESO ou ano anterior, e antes de que nos chegáramos xa se empezou a montar o tema da radio, e nós en primeiro da ESO teníamos un grupo de lectura, e entón, mediante Bea, entón como Bea tamén estaba no da radio, pois cando fixo falta xente para gravar pois, algún podcast, pero todo a través da biblioteca, pois fomos empezando as que xa estábamos no club de lectura, e despois a partir de aí xa fixamos o noso propio grupo de radio, con máis xente, e Pero creo que as últimas segundas nos foran claro, sí, en segundo arrimamos outra rapaza, e Sara tampouco estaba. xa chegou tamén Pero a maioría estaban xa. pero foi como chegamos ao que somos hoxe, que somos bastantes. E que vos aportou a radio tanto a nivel personal como a nivel educativo? A nivel educativo, eu sí que noto moita diferencia, ganei moitísima confianza a falar en público, ou ainda que non sexa en público, cara a un micrófono, que ao final é o mismo. E tamén, pois, aprendemos, sobre todo os podcasts que facíamos, ao final aprendíamos o que estábamos dicindo no podcast, e máis moito máis, que era o que nos facía falta cando facíamos as investigacións para o que íbamos falar. Se íbamos falar dunha serie, pois igual aprendíamos sobre esa serie, máis sobre as outras que fixeran os actores da serie, máis sobre outras series que fixera o mesmo director ou produtor ou o que fora, como foi no caso de Pringadas, que fixamos o podcast sobre Pringadas, pero ao final aprendemos un montón tamén sobre a súa directora, Belén Puig. E igual con Otero Pedrallo, cando fixamos Que o podcast, para informarnos do Otero Pedrallo que hasta éramos libros sobre él, tivéramos que ler alguna cousa, despois cando fixéramos o de Isidro Parga Pondal tamén tivéramos que ler bastantes cousiñas sueltas. Ao final, cando te estás informando, ainda que despois ao mellor digas, pois non saliu tan ben ou parece que te trabas moito, que ao mellor non se plasma tanto como se foras un profesional, porque pues, estás aprendendo, non eres, pero todo eso que estuveches buscando para chegar hasta aí, de que ao mellor cos nervios non sala, sí que aprendes moito máis ca memorizando na clase. O sea, que nós os autores dos que acabamos falando en algún podcast da clase conocíamos o nombre e xa está, cando aprendimos algo foi cando nos puxemos a investigar sobre a investigar un poquinho. Claro, que despois tamén nos leva ao ámbito personal, que no ámbito persoal a radio ofrecenos un montón de oportunidades que de non habelas feito non se nos presentaban nin de broma. Fomos a un lote de sitios, conhecemos a un montón de xente, e eso tamén está relacionado, non? Agora que rematastes esta etapa no centro, que lle diríades as novas xeracións de alumnos? Que o tomen con moita calma, porque todos os anos vai haber alguén que diga este curso é moito máis difícil, e ao final acaba o curso e despois non foi para tanto, e ao ano seguinte volve a decir este curso é máis difícil ainda, e volve a pasar o mesmo. Ao final, sempre empezas o curso con suficientes ganas como para afrontar o que tens que afrontar, e o curso está feito para pasalo. Claro, a medida dos outros alumnos. Non vai ser nunca tanto como o medo que nos meten. Sí, eu eso tamén, o sea, estudiar sí, pero angustiarse mellor non, porque non che vai axudar. Non che vai axudar en nada, ao contrario. É que se apuntan as cousas, o sea, tema radio, tedes aquí ajedrez, esta batería, os apuntarse as cousas, porque ao mellor fora ti non se che dá por ir a batería, ou non podes, ou o que sea, pero... E ao mellor non che gustou o ajedrez nunca, e ao mellor o ajedrez non é o teu deporte favorito, nin moito menos, pero é pola xente que conoces, por aprender algo novo, porque, por exemplo, o ajedrez, pois, no caso de mental, non? De que desarrolla un montón de cousas, eu con o Pablo, por exemplo, estuve con ajedrez e fixe un montón de amigos novos, nós na radio, pois, xa non... Meu irmán non ven a este instituto, conoce rapaces deste instituto por ajedrez. O sea, ao final sí que che... E tu irmán é de Malpica, o sea... Sí. Non está tan cerca. Pero si apuntarse a cousas... Dá bastante vergonza a veces, porque como... Cando empezas sin saber e tal, pero ao final, se empezas en primeiro... Ao mellor... Se te dá vergonza en primeiro, te non vas ter en segundo, te non vas ter en terceiro, vas pospoñendo e non empezas nunca. Claro. E se empezas en primeiro... Pois xa te comes a vergonza que vas pasando por despois. Se o que te bota para atrás é que non o vou facer ben, ou a min dáseme peor, ou non conozo a nadie, eu creo que vos mesmas
vos destes cuenta este ano ao empezar na radio, que non conocer a nadie non ten nada que ver, que ao final pasas 2 meses e xa vos conocedes todos perfectamente. Xa aprendedes a traballar xuntos con xente que ao mellor non contabais nin de broma, porque seguro que a xente da radio xa conocíades no Berga, e se cada non falabades casi, pero agora na radio en 2 meses, nada, traballades todos xuntos como se vos conocedes sempre. Seguiríades facendo radio fora da vosa carreira profesional? Eu sí, teño moi claro. A min gustaríame tamén aprender, que nós sempre tivemos ese tema falando para o micro, pero despois gravar, que deixamos a outra xente. Así que aprender a gravar algo estaría ben. Sí. Sí, saber aprender a editar un pouco. E máis ao final, nós o que fixamos na radio, sí que é verdade que os primeiros cursos estaba ligado a través da biblioteca ou a través do instituto, pero agora, en estes 3 últimos anos, era todo a través do grupo de radio. O sea, non era a nivel profesional que poderíamos chamar, que neste caso non, pero non fui a nivel profesional estes 3 últimos anos e para mí foron os mellores. Ir un pouco por libre, facer as cousas que non nos interesan, é o máis divertido. Sí, que era máis divertido. Digamos algo... O de Blinde, o podcast de Blinde, o podcast de Pingadas. Sí, a veces, sin que sea demasiado planeado, 4 preguntiñas o tal, tipo claro. Coloquio, queda bastante divertido. Pois moitas grazas por achegarvos a contarnos todas estas cousas. Agora o alumnado de primeiro de bacharelato vai tocar a canción da banda sonora da película Piratas do Caribe. 1, 2, 3, se cambia. Os parques dinámicos ou obradoiros son diferentes actividades que se desenvolven nas fronteiras. Nelas participan profes e alumnos. Este ano tivemos hortos, cubo de Rubik, ajedrez, radio, matemasia, ilustración de manga, xogos de rol e batería. Ademais, como novidade, tivemos obradoiros de baile tradicional, pandeireta, e dos que imos falar hoxe máis en fondo. Xa que temos connosco a profesora Lorena e tamén a Enara, unha das participantes do taller. Moitas grazas por vir. Para comezar, preguntarvos por que decidistedes facer o obradoiro de pandeireta. Ben, o obradoiro de pandereta realmente fixo a profe de galego María Fariña. Sí que foi unha idea das dúas, porque, bueno, o ano pasado cheguei a Carballo e empecé a tocar a pandeireta porque me apuntei a unha asociación, non sabía nada, entón, bueno, chamoume moita atención que nesta zona sí que tedes moita tradición tanto de baile galego como pandeireta e, bueno, todo o que xira en torno á música tradicional. Entón decidín apuntarme
aprendín, digamos, os ritmos básicos que pues, tocar a muñeira, a xota e demais. Entón, propuxenlle a María, xa que María sí que toca nunha asociación e baila dende que é moi pequeniña en Malpica, díxome que sí, que para adiante, foi así como xurdiu a idea. Gracias a ela, pois sí que montamos un pequeno grupiño, e tamén de baile galego, que facíamos os xoves, baile galego xoves, aquí no hall da entrada da aula de música, e os martes abaixo facíamos pandeireta. Entón, se facía de manga. Manga? Sí, facíase un obradoiro de manga o ano pasado e era esa clase onde se facía. Ah, vale, vale. Que o ano pasado non estaba. Vale. Unha para a alumna. Por que vas ao obradoiro de baile? Porque probei ir un día, pasei no ben e desde aí empecé a ir máis. Non foi por ningún motivo así en especial. Para a Lorena. Houve moita participación e interese? Perdón? Houve moita participación e interese? Sí, os primeiros días, a verdade é que se apuntou bastante xente, incluído profesores. Tamén, por exemplo, apuntouse Lucas, o profe de Historia, José, Eva, a profe de Lingua Castelá. Despois sí que houve momentos así un pouco máis de crise polo medio, que faltaban a veces nenos porque tiñan exames ou a veces había torneo de fútbol e outras actividades que impedían pois, eso, poder participar en todas. Pero sí que a final de curso volveu a haber así un enganche outra vez e fixemos onte un concerto final, que fixemos unha actuación de baile galego na Peixeira para finalizar o festival que organizou o alumnado de proxecto competencial. E creo que éramos 12 persoas, 6 parellas, máis ou menos, 6 ou 7. Así que, moi ben, a ver se seguimos ano que ven medrando. Agora para a alumna. Vas a algún obradoiro máis e se é así a casa? A parte do de baile galego fun algún que outro día de pandeireta, pero ningún máis. Agora para a Lorena. En que crees que favorecen os obradoiros para os alumnos? Moitas cousas. Principalmente desenvolvese a habilidade social que é tan importante, sobre todo na etapa adolescente, de conectar non con outras persoas, con outros alumnos e alumnas que non sexan os da túa clase, que con eles xa estamos moito tempo todos os días, pero atoparnos noutro ambiente totalmente distinto, un ambiente de ocio, para pasalo ben, porque ao final son talleres para aprender, pero para pasalo ben. Entón, pois, pasalo ben con outra xente e coñecer xente e disfrutar, sobre todo, da música, pois eso, eu creo que favorece, pois, sobre todo, a conexión entre as persoas, as habilidades sociais e a aprendizaxe. Ao final estamos aprendendo cousas novas, pero dunha maneira máis divertida, non? Que non sexa, pois, con un currículum, contidos, exames e demais, non ten nada que ver. Entón, creo que son ambientes de desconexión de todas as materias, para despois, eu creo que tamén cando facemos un obradoiro así, por exemplo, un baile, os nenos cando marchan para as súas aulas, creo que xa van de outra maneira, xa van como máis contentos, máis tranquilos. Entón, tamén é unha maneira de desestresar e de quitar esa presión lectiva que tedes de tantas asignaturas. Vale, para a alumna. Gustaríache que ano que ven houbera un obradoiro en específico? No, gustaríame que seguiran os obradoiros de baile galego máis de pandeireta, pero non me ven agora a mente ningún outro. Bueno, agora, Lorena, vades seguir tendo esos obradoiro de baile ou algo que Pola miña parte, sí, espero que sí. E na que non este María, non sei se vai estar, porque me dixo que ao mellor non seguía, pero eu intentarei seguir adiante, xunto con outros profesores. Vanessa tamén sempre, a outra profe de música, sempre está por aí botando un cable e todos os profes que queiran, pois, cantos máis mellor. Entón, pola miña parte, sí. E despois, gustaríame empezar de alguma maneira un obradoiro de ukelele, porque teño ukelele, e se algún neno quere empezar e tocar cousas faciliñas e cantar,
pois tamén sería unha opción, pero bueno, xa veremos o curso que ven. Bueno, moitas grazas outra vez por estar connosco e contarnos todas estas cousas sobre os obradoiros. Agora deixamos co alumnado de cuarto da ESO, que nos van tocar a banda sonora de Star Wars. Que está todo montado. Vale. Estamos cambiando de micro. Vale, vamos a... Vale. Que non podo marchar.
Agora temos connosco a Adán, profesor de Biología na nosa ciencia, e tamén a Nerea, unha alumna que foi xunto con Adán ao viaxe a Goriana. Gracias por vir. Como xurde a idea de facer unha viaxe a Goriana? A pregunta que para min. Bueno, a idea xurde sobre todo a partir da xefe de departamento, que é Carmina, que xa fixera anos anteriores esa excursión e controlaba bastante o que era a organización da mesma, etcétera, etcétera. Entonces, comentou no primeiro comigo, eu me animei tamén a facelo, me parecía moi interesante, porque nos parecía que combinaba ben o que sería o ocio tamén con unha formación interesante. Entonces, xurde a partir de Carmina, basicamente, a xefa de departamento, que xa tiña experiencia previa. Por que son importantes estas viaxes? Que aportan a alumna? Bueno, a ver, en primeiro lugar, para min o máis importante nunha viaxe é que moitas veces parte dese alumnado é a primeira vez que sale da casa e vai a estar con xente da súa idade, pero pasando días fora, non, da casa, sin regresar. Entonces, por un lado, vai a xuntarse con moita xente, vai a convivir. Entón, a convivencia para min é unha das bases da vai tirar un pouco para o meu terreo, da biología, non? Do que sería a nosa especie. Somos unha especie social, é unha forma maravillosa de empezar a dar os primeiros pasos en como relacionarse, en como admitir os que son diferentes, porque aí hai xente de todo tipo. Non se apuntan só os teus amigos, apunta xente que vai nos cursos aos que está dirixida a excursión. E, por outra banda, unha forma de achegar contidos que ás veces na clase son difíciles de explicar dun xeito máis animoso, máis agarimoso cara ao alumnado. Está pensado repetir esta excursión para o curso que ven? Pois non o sabemos, non sabemos se vamos a facer a mesma exactamente, se vamos a continuar, porque, bueno, pode supoñer que a organización é complicada, dá moito traballo. No noso caso, ademais, non houve axencia de viaxe, sino que directamente fomos os profes os que organizamos todo, os que fixemos a recollida de cartos, etcétera, etcétera, como xestionalo, chamar os sitios. Entón, todo eso virá un pouco dado por ver como temos o curso tamén plantexado e como temos de liada en ese ano. Non é algo que teñamos previsto xa claramente, pero podría ser, sí. Que actividades fixeches? Pero non terei que responder en todo, poderá Pois responder fixemos diversas cousas, pero, por exemplo, fomos un día á praia, gastamos todo o día ali, fomos ás dunas tamén e fixemos un montón de actividades divertidas e, pois, en base tamén a ensinanza, pois, co medio ambiente. Estivemos tamén que creo que bueno, eu fixen unha enquisa entre os rapaces de terceiro, sabedes que foron varios niveis, pero como dou en todos os terceiros, o que fixen foi unha pequena enquisa e partí con unha das cousas que a mí me sorprendeu bastante, que gustou. Eu esperaba que fora pois outro tipo de actividades, pero me sorprendeu que gustou moito a Gruta das Maravillas, sí, ali en Aracena, que tamén é en Huelva, que é unha gruta do que se chama un modelado cástico, é dicir, unha gruta típica con estalactitas, pero que está moi ben, moi bonita, non? A verdad que a maioría do alumnado eles tiñan que facer unha preferencia de que lles gustaba máis, etcétera, etcétera, numerada, e sempre estaban nos primeiros postos. Non? Foi algo que me sorprendeu, por exemplo, que vos debeu de gustar bastante. sí. Cales foron as actividades que máis vos gustaron das alumnas? A min a Gruta das Maravillas encantou porque era moi bonita e impresionaba moito. A praia tamén porque pasei moi ben e despois Isla Mágica porque, bueno, parte de atraccións, ao final, pues pasase mirando todo. Bueno, porque foi unha sucesión, era o que vos decía, non? Se buscou ir a Doñana, ver cousas relacionadas ca materia, tamén vimos Sevilla, vale? O sea que tiña unha parte tamén de tema histórico. De feito, veu Lucas tamén do Departamento de Historia. Entonces, a idea era un compendio de todo, pero tamén de diversión. Entonces, ao final, que un pouco casi como un premio, porque ademais se portaron de maravilla todos, tamén fomos a Isla Mágica, ali en Sevilla, que é un parque de atracciones, non é enorme, pero que está ben, pasamos moi ben todos. E cales foron as mellores impresións? Os profes. A ver, eu penso que tuvo moi ben porque ao final non é o mismo
facer esta viaxe pois, cos teus pais, por exemplo, que facela pois, co colegio, porque ao final tamén tes ti como máis nivel de independencia, porque, por exemplo, ti se vas con teus pais, ao final eles dan conta de ti, pero claro, como vas ti só, pois tes que como adaptar ese nivel de independencia. Entón está moi ben, ademais, para convivir cos compañeiros é moi importante. Porque tamén había moitos problemas nas habitacións, pero pues, ao final resolvías entre todos sin a axuda dos profes. En eso, bueno, perdón, solo decir unha cousa, é certo, non? Que realmente eles gestionaron de maravilla, se portaron moi ben. E hai outra cousa tamén que decía ela, de que non vas cos pais, e que realmente esta excursión sería imposible cos pais, porque nós fomos a unha casa rociera, no Rocío. Estivemos a maior parte dos días vivindo nunha casa rociera, que se ten que alquilar toda ela. Entón, eso non é viable solo para os pais, entendedes, non? Alguna anécdota que se poida contar? Bueno, que un día pola noite entraron os paxaros á casa, que non sei se te acordas. E bueno, eso foi moi divertido. Traen unhas anduriñas. É algo que non se poida contar? Non, Pola miña parte, non. pola vida tampouco. E ademais, se non se pode contar, non se pode. Non se podía contar Pois ali. non sei, non. Festa tiveron bastante. Sí, En festa la que se pasamos portaron moi ben, ben. eso non quere decir que non tiveramos que subir de vez en cando arriba, por favor, e a unha e pico levantámonos, porque nos levantamos normalmente moi cedo. E ás veces a xente que estaba nas habitacións que non debía, cando viña de chamar a atención, metíase nos armarios, cosas Bueno, así. sí, chegamos a abrir, a veces había momentos que abrías a habitación, bueno, abrían a habitación, que chamabas abrían, e ali había unha cantidad de xente, verdad, ali xunta, todos ben charlando, todo moi sano, non? Pero bueno, é normal tamén, non? Un pouco, eles mesmos, o que dice era, seguro que surdiron problemas, pero nós non os percibimos porque os solucionaban entre eles, directamente. Pois grazas outra vez por vir. Agora deixamos vos Nada, cos saludos vos. de cuarto da ESO para que vos toquen a banda sonora do Señor dos Anéis.
Como sabedes, este ano adicouse o Día das Letras Galegas a Luisa Villar. Para falar dela temos connosco a Xurxo Sombra, profesor de latín no noso IES e especialista en Luisa Villar. Moitas grazas por vir. Moitas grazas a vos, estou feliz, porque efectivamente sou profesor de latín, e vos representades a latinidade e a cultura clásica sublimada. Chamaste Dafne. O teu nome significa loureiro en grego. E de compañera como se chama? Laura. E Laura que significa en latín? Loureiro. É a planta de Apolo, o deus do sol. Esa coroa que se lle empuña aos triunfadores nos grandes eventos da latinidade. Por lo tanto, síntome coroado coa beleza e a maravilla dos vosos nomes. A primeira pregunta é ben fácil. Quen era Luisa Villalta? Unha grandísima escritora, unha grandísima poeta, unha grandísima teórica da literatura, pero sobre todo unha muller maravillosa, extraordinaria, cercana. Vemos nesas fotos a súa imaxe tan linda, o seu sorriso, coñeceron no Conservatorio da Coruña, estábamos aí todos tensionados, non sei que, e chegaba ela sempre repartindo luz. Luisa Villalta, sigo co argumento de antes, era unha auténtica muller sol. Onde ela estaba había luz, había alegría, había felicidade e outra forma de ver as cousas. Sempre, sempre, coa música presente. E coñecistera en persoa, como era? Si claro que coñecín persoas e che dixen no Conservatorio da Coruña, cando pasaba, había como unha pequena conmoción, esa estética, esa presenza, esa elegancia. Depois eu trabalhei un tempo en Radio Coruña. Entón, acudía de cote pois, para falar da súa obra, da súa literatura. En concreto, cando presentou o libro O outro lado da música á poesía. Pois era unha persoa de presenza elegante, próxima, pero con un pensamento revolucionario. Revolucionario. Era un pouco punky, sabes o que significa ser punky? Punk. Estar fora do sistema. Pois estaba fora do sistema. E a súa obra creo que está pouco entendida. Por exemplo, ela proclamaba que a música que vamos a escutar agora e a poesía son o mesmo. Por lo tanto, a literatura galega está mal explicada. Sabes por qué? Porque se explica sin música. Pero sigue facendo preguntas porque senón xa me empezo a emocionar e entramos noutra dinámica. Contanos. Como xurde a túa idea de escribir un libro sobre él? Xa sabía o que estuve ben en comedirme, porque ela publicou un libro que cambiou a miña vida. 1999. O outro lado da música, a poesía, o que vos decía. Por unha banda proclama que música e poesía e baile na súa orixea foron o mesmo. Ata a chegada da imprenta non había esa poesía sin música. E, por outro lado, insiste niso que a literatura galega, en concreto, pero tamén a literatura española, a literatura inglesa, etc., están mal contadas porque están contadas en música. Por exemplo, a maior parte dos poemas ingleses chamanse baladas.
Como se pode explicar unha balada sen música? E empezo xa co examen. Cal é o primeiro monumento da literatura galega? Son as Cantigas galegas. cantigas medievais. As cantigas medievais son letras de cancións. Quen vos da galego? María Fariña. Vale, pero que ainda non está escrito literatura. Pois tamén explicaron as cantigas medievais con moito paralelismo, moito lixaprén, non sabes o que é lixaprén aínda, xa o saberedes. Pero sin nada de música. Cando é música, veña comigo, 1, 2, 3, 3. Quen a homa llena virxen e de seus fillos honrar, deles era moito honrado, no seu ben que non avar. Se estamos no século XIII. E un momentinho, non vou contar todo o libro de Luis Avellarte, que hai pouco tempo. Cal é a primeira obra destacada e importante de Rosalía de Castro? Laura, acabas de dicilo. As cantigas galegas. Cantares gallegos. Ou seja, está a música, fixademos, a música está no seu título, Cantares gallegos. Como se poden explicar os cantares gallegos sin música? Vou explicar brevemente. Luis Avellarte era de Santiago, ia a aldea, e cando chegaba a aldea, escoitaba as señoras cantar. Cando se ponxo collía a pandireta e cantaba. Estou vindo unha pandireta virtual e cantaba. Campanas de Bastavales, cando vos ollo tocaremos no mes de soedade. Dicía, que bonito. Entón apuntaba ese poema, bonito ese poema, e logo seguía desenvolvendo. Ou seja, que toda a literatura galega é música. E por iso quixen escribir un libro, contestando a tua pregunta, no que utilizo o método de Luis Avellarte para buscar o encontro entre a música e a poesía. Só un detalle. Nunca pensastes, pero as vosas aboas, sí, pero quizá os vosos bisavós non poderon estudar literatura galega. Sabes por qué? Porque na época da dictadura de Franco non se podía estudar galego. Estaba prohibido. Sin embargo, coñecían moitos poemas en galego. Por qué? Polas cancións, polas grabacións, en este caso de Pucho Buedo e os Tamara. Levaime, airiños, como unha folliña seca. Estamos cantando a Rosalía de Castro. Mirad que importante esa relación entre a música e a poesía. Moitas veces hai outros autores e autoras que son descoñecidos para o público, ata que se lle diga o Día das Letras Galegas. Como podemos cambiar iso? Pois é moi fácil. Depende de nós, con curiosidade. Nós temos unha visión do mundo que nos dan os medios de comunicación, agora o teléfono móvil, etc. Pero quizá temos que abrir a mente e buscar a nosa propia realidade e descubrirades que hai música, que hai literatura por todas partes. Que facemos un agasallo, pode ser? Sí. Atención! Neste programa de Radio para a Historia, ata agora moito falamos de Luis Avellarte. Moito estudamos a Luis Avellarte, pero agora imos escoitar cantando a Luis Avellarte. A técnica de sonido está mirando con unha cara de tensión. Sí, por qué? Porque Luis Avellarte tiña un grupo, chamábase Escaino, con seu compañero, o compositor Paulino Pereiro. Fixeron moitas grabacións e, sin embargo, non se divulgaron. Pois ben, é un poema de un poeta caboverdiano, chamase, vou dicir agora o nome, Gabriel Mariano, e un poema triste, chamase Chora a fame. Vou poñer só o principio, vale? Luisa, atención, ao vivo, documento para a historia con Dafne e con Laura, Luis Avellarte canta. Ata aquí. Tanto escoitar falar de Luis Avellarte e agora escoitates a súa voz. Que sentides? Agora entrevisto vos eu a vos. Laura Dafne. Non vos imaginabades que é unha persoa tan cercana, tan próxima. A literatura non é algo distante, algo, en fin, para xente un pouco especial ou con crenzas distintas. Non, a literatura é para todas. E a literatura é emoción. E esa emoción é moito máis grande, moito máis fermosa, se vai acompañada de música, como tal como nos mandaba quen? Luisa Avellarte. Gracias outra vez por vir. Se acabou. Sí, contarnos tantas cousas interesantes. Deixamos mos... No, pero un momentinho, non me despidas, eu digo que non a regueifa. Foi unha entrevista moi linda, impresión moi interesante.
interesante. Ai, que boas preguntas as de Laura e Dafne. Moitísimas grazas a vos. Gracias a ti. Agora vos deixamos co primeiro de bachillerato que tocan Mamma Mía. Dadelle aí. Profesora do noso inglés e tamén ao xino. Mar, para comenzar a explicarnos en que consiste o traballo de mediación. Vale, a ver, explicarnos así e tal vai a ser, igual me enrollo moito, pero así un pouco que trata a mediación sobre todo que tratar de mellorar a convivencia e a mediación en sí cando hai persoas en conflito, dúas persoas en conflito, incluso poden ser máis, e queren arreglar eses problemas, pois poden vir á aula de mediación con alguén do departamento ou os alumnos axudantes e alumnos mediadores que nos formamos no propio centro. E unha vez que decidan as dúas partes en conflito acudir á mediación, a través de hai moitas técnicas que fraseamos o problema, falamos, cada un expón o seu problema que ten, ca outra persoa, expón os seus sentimentos, e a persoa que este ali, o un axudante, o mediador, o que fai é para frasear, para se entende ben, a postura do problema dun compañero, mas do outro compañero en conflito. E eles mesmos, unha vez que analizan todo, que exponen tamén os seus sentimentos, que lle pareceu ben, o que lle gusta, o que non lle gusta, como se sentiron ante ese problema, tamén buscan solucións. E as solucións apórtanes as dúas persoas en conflito. Teñen que ser unha solución acordada entre eles dous. Unha solución que nos registramos, aí queda un registro, e eles firman
bueno, se seguir adiante con esa solución e tamén se fai logo un seguimento para ver se realmente solucionaron ou non o problema. Non teñen que salir como amigos, pero sí buscar unha solución alternativa que pode ser, pois, unha maneira de convivir. Uxía, cal é a función do alumno axudante? A ver, como alumnado axudante, pois temos a función de detectar os posibles problemas que pode haber na aula dos que ao mellor os profesores non son capaces de detectar porque mentre están eles non ocorren ou, pois, como dixeronme a min unha vez, os alumnos axudantes somos como os ollos dos profesores cando non están. Eso non significa que sexamos ningos chivatos, pero sí, detectamos problemas que hai no aula e despois temos unhas reunións unha vez ao mes nas que o poñemos en común co resto de algúns axudantes para que nos axuden a buscar unha solución e tamén cas profesoras de mediación e ás veces tampouco é necesario chegar a decir os profesores porque entre nós xa somos capaces de resolver conflitos en ningún problema. Mar, canto tempo levades con esta idea? Pois mira, aquí como tal, a mediación existe creo que desde o ano 2007, 2008, xa hai unha larga trayectoria neste instituto, no Parla Condal, do traballo que se leva feito en mediación. E eu creo que xa é un sinal de identidade do propio centro. Eu creo que xa todo alumnado que forma parte agora do centro, todo o claustro, e todo alumnado que chega novo xa entende a mediación, quer dizer, non entendería o éxito para a Condal sin mediación, sin departamento de mediación, sin alumnos axudantes e alumnos mediadores. E ademais explicou moi ben Uxía, é fundamental para a convivencia contar con eles. Os alumnos axudantes son fundamentales porque nos axudan en esas partes, en esos momentos mortos que nós non vemos e que algunhas veces non están supervisadas por ningún adulto. E ademais é moi importante que o alumnado algunhas veces resulta máis difícil solucionar o conflito se está entre iguais, se está con compañeiros, se está con esos compañeiros axudantes que eles seleccionan, digo, pois creo que me axude Uxía ou creo que me axude outro compañeiro. E resulta máis fácil, algunhas veces podemos estar un adulto como non está, vale? E a verdade que estamos encantadísimos porque a verdade que temos temos un bo centro e ese centro é gracias a todos, non? A todos os alumnos axudantes que nos axudan día a día e sin eles non sería posible. Vale, outra pregunta para Mar. Por que decidiches incluir a figura do alumno axudante? Pois, bueno, eu creo que máis ou menos Uxía xa o deixou clarísimo e Uxía xa leva tamén así xa como alumna axudante con a larga trayectoria, eu creo que ademais o vou explicar moi ben. Queremos tamén este modelo de alumno axudante que nos aprendemos no seu momento, cando empezamos a traballar con mediación, houve intercambios con centros e aprendemos de outros centros de fora de Galicia. E ese modelo tamén o queremos ahora trasladar a outros centros que estén interesados en traballar con el. E que creo que estamos demostrando que funciona moi ben. E tuvemos un intercambio con IES de Noia e eles aproveitaron esa ocasión para explicarles moi ben que consistía e realmente onde se ve, como funciona, é a través deles, non? E eu creo que aí viron que lle facía falta e que querían empezar xa. E para nós eso xa é importante. Por un lado é importante a convivencia do propio instituto, saber que teñen aí esas figuras e que teñen aí que lles axude día a día, porque pasamos moitas horas xuntos, e tamén trasladar ese modelo a outros centros que lles poida, que creo que lle vai a beneficiar. Agora unha preguntiña para Uxía. Por que creedes que os vosos compañeros vos escolleron? Pois, a ver, é que tipo de variar moita resposta, non sei, non teño nada claro, porque cando nos éramos alumnos axudantes é que non sei como explicarlo, porque é que naquel momento non nos coñecíamos moito, en verdade, porque era principios de curso, entón, pois, eran todos novos, estábamos en primeiro da ESO, viña xente de outros colexios, entón, eu creo que, sobre todo, as persoas que me escolleron a mí, era xente que xa me coñecía de antes do colexio ou de algo así, e que sabía que tiña un perfil para ser alumnado axudante. Senón, non sei, non se me ocurre outra cosa. Última pregunta para Mar. Cando crees que un profesor debe intervir? A ver,
aí, igual que cando falamos da mediación, hai conflitos que son mediables e hai outros conflitos que non son mediables, vale? Que hai que buscar outra solución, pois ven a través do tutor, a través da Jefatura de Estudos, vale? E algunhas veces non é posible mediar. E realmente, Cando crees que un profesor ten que intervir? Vale, entonces pode haber unha situación de eso, un conflito que non sea mediable, que sí que é necesario intervir, e hai moitas veces, como vos comentaba antes, que creo que agora temos alumnados axudantes formados en todos os cursos de la ESO e de bacharelato, entonces eles mesmos funcionan solos, e algunhas veces nós o que facemos é que solicitamos, podemos acudir á aula de mediación con estes alumnos e eles poden solucionarlos eles solos. Só naquele momento que nos digan é necesario que este algún de nós, necesitades algunha presencia de algún adulto, pois estaríamos nós. E despois é necesario tamén as reunións que comentaba antes, Uxía, temos unhas reunións puntuales, claro, temos nos recreos, porque sí que fai falta poñer en común todos os problemas que pode haber e problemas que eles acaban de formarse cando empezan sobre todo en primeiro e necesitan, claro, a parte da formación, que sí que é unha formación que eu creo que lles vale moito para o día a día, tanto dentro da aula como fora da aula, que lles forma como persoas, pero aparte de eso, claro, non deixan de ser uns alumnos de primeiro da ESO. E si que nos casos que nos necesiten, nos estamos aí sempre acompañando, sempre facemos ese andamiaxe, vale? Pero sí que eu creo que o protagonismo ten que estar en eles. Uxía, antes de rematar, que é o máis complicado ser un alumno axudante? Pois, a mellor, o máis complicado que podría ter ser un alumno axudante sería, pois, que ás veces hai xente que ten prexuizos sobre os alumnos axudantes, como que dixen antes, de que somos uns chivatos. Pero eu creo que eso pouco a pouco, según vai pasando o tempo, vaste, non acostumando, pero vaste dando conta do que din. Non é verdade, eles non saben cal é o teu traballo. Entón, empezas a deixar de darlle importancia a esa clase de comentarios, porque non saben o que faz, entón, pois non deberías darlle importancia ao comentario de xente que non ten idea do que realmente estás facendo. E logo, outra cousa que creo que a xente de fora parecelle complicada, que no meu caso, non me pareceu. A formación de que falou Mar, pois eu creo que en primeiro da ESO había moita xente que non quería ser alumno axudante porque dicía quedarse a comer para facer unha formación, quedarse máis tempo escribindo en vez de estar na casa sentado no sofá. Non, eu non quero. Pero a mí parece unha formación moi divertida, eu teño recordos naquele momento, era sempre moi interactiva, e estábamos máis tempo facendo xogos que sentados nas sillas, e creo que nunca tiven que escribir prácticamente nada, porque eran todos xogos e fotocopias como moitísimo, pero tampouco era nada de outro mundo. Vale, e agora sí, para rematar, Uxía, cal é a mellor parte de ser alumno? Eu creo que a mellor parte de ser alumno axudante é pois axudar os demais a sentirse ben co resto do alumnado e tamén consigo mesmo, porque eu creo que en certo modo tamén e a nós tamén nos axuda. Eu, por exemplo, cando axudo a xente, síntome ben comigo mesma, porque sinto que fixen as cousas ben. Outra cousa que me gustou moito foi pois, poder ir a outros centros a explicarlle do que se trata o alumnado axudante e ver que realmente lles interesaba e parecía lles unha boa idea. Grazas outra vez por achegarvos a contarvos cousas interesantes. Vamos con a seguinte canción que é Waiting for Love.
Pois estamos a chegar ao final deste directo e queríamos aproveitar para recordar as moitas cousas que fixemos nos obradoiros de radio deste curso. Houbo podcast de manga, de Harry Potter sobre o autismo, os dereitos humanos ou sobre as pioneiras do xornalismo. Entrevistamos a Maica Simón Gómez, a Fernanda Lalana, a Diana Monteseirín, a Noelia Míguez ou a Erea Carvajal. E tamén enviamos un podcast sobre o entroido de Cantiñán a Ponte nas Ondas para conmemorar o centenario da radio. O mesmo chegamos a ser finalistas dos estos premios O Vello dos Contos, un traballo sobre Luisa Vidal. Pero ademais moitos profesores e compañeiros empregaron a radio en diferentes materias para facer traballos de historia, de lingua castelá, de música, para facer cuñas publicitarias. Tamén por primeira vez conseguimos emitir un programa fora do centro. O pasado mes de marzo, o alumnado do Obradoiro de Radio de Bacharelato fixo un directo dende o Casino de Carballo, con público en directo, tamén acompañados polo alumnado de música de Bacharelato. É seguro que esquecemos moitas cousas, pero o máis importante foron as risas, o traballo en equipo e todas as experiencias vividas. Xa para rematar, queremos dar as grazas a todos e a todas as que participaron neste programa, aos nosos compañeiros e compañeiras de cuarto de AESO e primeiro de Bacharelato pola música, ás profes de música Lorena e Vanessa
a Miguel Mourón e Diego Terrón do Departamento de Informática e, por suposto, a Carla e a Marcos, os nosos técnicos de son. Escoitámonos no próximo directo. Chao. Chao. Listo. Pasa que eu estaba fora e non se explicaba todo ese cableado. Sí, que yo Pode ser este, No, ese foi porque había alguén tocando cada vez que movía esos micros. Y empezó a leer Claro. y pa. Ese é o problema. Y después. Bueno. Y de repente. Yo aprender para a próxima. No, Bueno, hay que meter a...